Ola a todos e benvidos de novo a un novo apartado do noso tema. Hoxe imos a tratar a Italia fascista, unha ideoloxía que ten o seu nacemento no período de entreguerras. De feito, este período será o calvo de cultivo perfecto para esta ideoloxía. E por qué? Por que de repente, ademais en Italia, unha das vencedoras da Primeira Guerra Mundial, nace unha ideoloxía completamente diferente e adaptada á modernidade do século XX? Pois hai que comezar preguntándonos en como saíu Italia desa Primeira Guerra Mundial. Se ben saíu como gañadora, en ningún momento saíu satisfeita, xa que non lle acabaran concedendo todas esas compensacións territoriais que lle prometeran, así como acabou tendo unha gran pérdida material, humana e, en definitiva, económica, o que impediu que este país escapase da crisis política, social e económica que vai arremeter contra Europa a partir do 1919. Isto mesmo vai a crear un contexto moi concreto do cal emerxerá o fascismo, a ideoloxía que nós imos estudar, que se propoñía como unha alternativa nova á solución dos problemas dos campesiños, dos obreiros e da clase media, que eles consideraban que as antigas ideoloxías como o liberalismo conservador, o liberalismo democrático ou incluso o comunismo non foran capaces de poñer solución e fin. O nacemento e desenvolvemento do fascismo está marcado por un duro período de crisis económica. É dicir, que esta ideoloxía nace nun mundo inestable, complicado, difícil e tremendamente inxusto. Non entanto, será o mesmo fascismo o que reinterprete estas miserias sociais e as incluya no seu diálogo político, nos seus principios que defenderá para empezar a convencer a poboación. En primeiro lugar, vai existir un culto á violencia, que será o medio máis práctico para reprimir aos seus rivais e inimigos políticos. Pero, ao mesmo tempo, o fascismo partirá da base de que o mundo é desigual e inxusto para todos, que o ser humano naceu cunhas desigualdades de base e que é algo completamente natural que alguén ou algo, como é un Estado, se sobrepoña sobre o máis débil a través do seu carisma, do seu liderazgo e da súa forza. Por iso mesmo, o fascismo non quere erradicar a desigualdade, sino utilizala no seu favor, controlala a través do mecanismo do Estado. O Estado vai ser o piar básico en torno ao que xiran as ideas do fascismo. Por iso, estes mesmos van a lograr e van a tentar magnificalo e sacralizalo, convertíndose o Estado nunha nova religión e na reencarnación total dos intereses do pobo. Así pois, o fascismo vai ser unha corrente completamente totalitaria, antidemocrática e tamén unha corrente de masas que mobilizará a miles e miles e miles de persoas. A estes miles de persoas comezarán a convencelos a través da idea do Estado como o benefactor social, como aquela estrutura que garante o orden e a paz dentro do seu país. Por iso mesmo o van a instar á sociedade, á civilización a que ceda os seus dereitos individuais en beneficio do colectivo, que vai a estar directamente controlado polo Estado. Entón, como é que o Estado se ve a asegurar deste orden social? Pois precisamente a través de dous medios. O primeiro deles xa o comentamos, esa violencia indiscriminada e unidireccional hacia calquera idea que non comulgue e dicir que non baña en liña coa que defende o goberno, o Estado. E, en segundo lugar, será a prohibición total de calquera outro partido político ou de asociación civil, xa que todas as formas de poder posibles, partidos políticos, asociacións venciñais, sindicatos, van a estar dentro do Estado e controladas directamente polo poder político. Este conxunto de ideas completamente novidosas para principios do século XX acabarán convencendo unha gran parte da poboación, ben sexan obreiros, pero principalmente cidadáns persoas da clase media, aquelas que eran máis sensibles á crisis económica, que querían protexer a toda costa a súa pequena propiedade privada e que ao mesmo tempo tiñan unha postura de incertidumbre ou incluso medo hacia a revolución comunista. Pero todo este conxunto de ideas caerían en saco roto se non temos en conta tamén outro factor fundamental do fascismo, que é a enarbolación, o auge, o aupamento dun líder. Un líder que tiña que ter unha personalidade carismática e magnética e unha capacidade de oratoria de convencer a todas estas persoas para que se movilizasen en favor do seu proxecto político. Neste caso en concreto, o líder escollido en Italia será Benito Mussolini.
Este personaxe saberá canalizar ese malestar social, ese medo ao comunismo que xa comentamos, principalmente por medio do seu programa de divulgación política e a súa capacidade de oratoria, pero tamén a través do seu activismo social nas calles, dirigido principalmente a través dunha organización paramilitar fundada en 1919 e coñecida como os Fasci Italiani di Combattimento, coloquialmente coñecidos tamén como os Camicianeri, é dicir, os camisas negras. O seu obxectivo era perseguir todo tipo de ideas que estivesen relacionadas directamente co movemento obreiro e comunista, mediante o uso indiscriminado da violencia, saben sexa por medio de represións de manifestacións ou de linchamentos, palizas, ameazas e incluso a queima de sedes de sindicatos obreiros ou tamén de redaccións de prensa. Este grupo paramilitar, unido ao seu activismo político, foi ano tras ano gañando máis popularidade, fama e recoñecemento dentro da sociedade italiana, sobre todo a partir do 1922, donde van aproveitar que, logo de reprimir de unha forma violenta unha folga xeral dirixida por as forzas de esquerda, utilizarán este evento como excusa dun caos político, dunha crisis política que existía en Italia, para asaltar o poder do goberno mediante un pulso coñecido como a Marcha sobre Roma, que tamén se producirá no mesmo ano de 1922, no mes de outubro, que consistiu nunha marcha e nunha mobilización de miles de fascistas ao longo e ancho da península italiana para converxer todos en Roma e servir como unha forza de presión ao xefe do Estado, é dicir, ao rei Víctor Manuel III de Italia, para que disolvese o anterior goberno, convocase un novo e puxese como xefe do goberno o presidente a Benito Mussolini, algo que lle sairá con éxito e a partir do 1922 podemos ter a Mussolini como presidente italiano. Non entanto, aquí, nesta época, nesta fecha, aínda non comezará a dictadura fascista como tal, senón que simplemente temos a un partidario de ideoloxía fascista como Benito Mussolini como presidente dunha Italia monárquica. Esa conversión á dictadura totalitaria e fascista será progresiva e que tendrá o seu ano de inflexión no 1926, donde se abra un decreto que proíba a existencia dunha pluralidade política, é dicir, de que calquera organización civil poida crear o seu partido político, e na súa contraparte solo poderá existir un partido único, o Partido Nacional Italiano, así como un sindicato único, que evidentemente van estar organizados e dirixidos directamente polo Estado e o goberno, e neste caso o ditador de turno Benito Mussolini. Unha vez xa coñecemos o contexto onde naceu e se desenvolveu o fascismo, así como tamén coñecemos a emerxencia ao poder de Benito Mussolini, ditador do Partido Fascista Italiano, é preciso profundizar nas características bases do fascismo e que van a estruturar o seu ideario político. A primeira característica que imos a comezar citando é a do corporativismo, que consiste nunha supervisión estatal entre as relacións do traballador co empresario, principalmente a través da creación dun sindicato único que ten como objetivo lograr unha armonía ou polo menos limitar os roces entre empresario e traballador. Algo completamente contrario ao que nos encontramos, por exemplo, no comunismo e o seu ideario, que defendía a chamada loita de clases, é dicir, a loita do obrero contra a explotación do traballador. O segundo principio é a súa ruptura coa democracia, principalmente porque se instaura unha dictadura de corte anticomunista e, por outro lado, porque se vai a eliminar os dereitos do individuo que van a quedar absorbidos e supeditados ao Estado, así como se van a anular a pluralidade política e a representatividade parlamentaria. O terceiro punto é o logro do control ideolóxico, que consiste en fomentar a través da propaganda ou a través da educación a ideoloxía fascista dentro do país e, pola contra, reprimir violentamente, normalmente a través da censura ou da persecución de persoas, as ideas que son completamente contrarias ao goberno fascista.
O terceiro punto é o logro do control ideolóxico, que consiste en fomentar a difusión das ideas fascistas por medio da propaganda ou incluso a educación nas escolas das novas xeracións e, pola contra, censurar, é dicir, limitar a liberdade de expresión de todas aquelas ideas, de todos aqueles grupos contrarios ao goberno, ben sexan demócratas, ben sexan liberais ou comunistas. En cuarto lugar, temos o culto ao líder, neste caso de Benito Mussolini, que pasara a ser apodado como Il Duce, que traducido ao galego sería como o Duque. Neste caso consistía en ensalzar a figura dese dictador considerando ou facéndolle ver á poboación que era o salvador do pobo, o salvador da nación e o mesías de esta, facéndolles creer tamén que se faltaba nalgún momento esta figura o país podríase vir a pique. A penúltima característica é o intervencionismo estatal dentro da economía. De novo, ao contrario co comunismo, o fascismo vai a defender a propiedade privada, a cal vai estar xestionada e financiada, eso sí, polo Estado. Normalmente, os financiamentos son dentro de aquelas industrias de interese estratéxico para lograr unha maior produtividade e unhas empresas máis competentes de cara ao panorama internacional. E finalmente temos a idea do nacionalismo extremo e expansionista, que, levado ás súas máximas consecuencias, culmina coa idea da creación dun imperio colonial en liña co pasado esplendoroso do Imperio Romano que a Italia fascista considerábase herdeira dela. Para isto, logrará a partir de 1926 a anexión de Albania, convertida nun protectorado italiano, así como no 1935 a invasión directa de Etiopía, que será unha das causas principais, entre moitas outras, do estallido da Segunda Guerra Mundial no 1939. Entón, ata aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Chao, chao!